O Grupo Municipal Socialista lembra que a visita ao Belén de Arturo Baltar foi durante anos o acto central da inauguración do Nadal na cidade, pero advirten que nos últimos tempos padece un declive importante pola falta de implicación do actual goberno local e tamén doutras administracións ante a ausencia de compromiso na aposta polo patrimonio e a identidade cultural propia como a reclamo turístico. En 2024, xusto cando se cumpriría o centenario do nacemento de Arturo Baltar, un dos grandes artistas ourensáns, as administracións públicas e concretamente o Concello de Ourense esqueceuse del, obviando conmemorar a súa traxectoria e legado. Por esa razón, as e os socialistas levarán ao vindeiro pleno ordinario deste mes de xaneiro unha iniciativa para que o Concello de Ourense se implique en revitalizar o Belén de Baltar e organice un acto institucional para conmemorar a figura do seu autor. Neste senso, reclaman no texto rexistrado que se mellore a sinalética, se adapten e axusten os horarios segundo as épocas do ano, se incremente a información turística e se acometan as obras precisas para a mellora e acondicionamento do Belén.